si breve, dúas veces bo. Nada, estamos aquí hoxe, antes nos apuntaban que podíamos telo presentado onte, que foi aproveitando o Día do Libro, pero nos non necesitamos referencias. O Florencio Delgado Gurriarán é xa unha referencia aquí na comarca e, polo tanto, un día como hoxe estupendo de sol. O que vimos a presentar é a sexta edición do Premio de Poesía Florencio Delgado Gurriarán, un premio que viu a luz alá polo ano 2018, xa choveu, e con unha pandemia de por medio que non foi pouco. Dende hoxe ata o día 29 de xuño queda aberto o prazo para a presentación de aquelas obras ou poemas, lóxicamente todas delas inéditas, e como único requisito é que a obra ten que estar escrita en galego, como digo e repito outra vez, inédita, que aí anda facendo por aí moitos estragos, e a extensión dos poemas pode variar entre os 15 versos, perdón, que non poemas, entre os 15 e os 50 versos. Este proxecto, por suposto, hai que darlle as grazas á Deputación de Ourense, que como institución que naceu case co proxecto e que continúa tamén coa fundación. Sen eles, pois seguramente moitas das actividades que faremos e que se farán a través desta fundación non sería posible. Alá polo mes de setembro, que parece o poema e a canción de Anxo Rei, polo mes de setembro, non sei a que vos recordais, alá polo día 10 presentaremos os 3 finalistas e despois xa o día 20 faremos a gran gala de entrega de premios aquí no Teatro Lauro Olmo.